Xornadas contra vento e marea é un proxecto da Casa Museo Emilia Pardo Bazán, unha idea que xurdiu de Xulia Santizo, a conservadora da Casa Museo, que, bueno, puxose en contacto conmigo porque son investigadora en temas de xénero. Neste caso, ao ser unha casa museo dunha escritora, pois pensamos que debíamos amosar un panorama do feminismo, dos feminismos, que estivera máis vencellado ao mundo da pensamento intelectual, da teoría. Decidimos introducir tamén intervencións artísticas na rúa, xa que as mulleres, facendo unha homenaxe a que as mulleres sempre estiveron máis metidas dentro do ámbito do privado, dificilmente podían acceder ao espazo público. Cando pensamos nas intervencións artísticas, o planteamos un pouco como unha homenaxe á propia Emilia Pardo Bazán, xa que ela era unha muller moi extravagante, moi valente, moi avanzada a súa época. Se coñecedes fotos dela, sempre ia vestida dunha maneira diferente, con sombreiros, con plumas, e de feito a propia Concepción Arenal, cando había polas rúas da cidade da Coruña, dicía: mira, por ali vai o loro da Bazán. Entón, bueno, o que pensamos é pois sacar á rúa intervencións artísticas, traballos de artistas que están pois vencelladas ao movimento feminista ou á cuestión feminista. O lema contra vento e marea, que alude ao esforzo da propia Pardo Bazán en sacar adiante un proxecto dunha revista que durante 3 anos ela mesma autoxestionou, editou, escribiu, o fixo todo ela. Durante 3 anos sacou 3 números e finalmente decidiu, como homenaxe, regalarse unha medalla en prata co lema contra vento e marea. Entón, estas xornadas serían, pois, un modo de comunicarse entre as mulleres, das mulleres, para as mulleres e para os homes, e sacar a luz estes temas que normalmente non teñen tanta difusión. Traballando, facendo moitas cousas, os temas de violencia de xénero, os temas de sexualidade, do aborto, de dereitos laborais, de educación, de acceso a postos de poder, de conciencia, de autoimaxe como muller, de autoestima, un montón de cuestións.